comentar a la segunda palestra da xornada de hoxe, que, bueno, como introduceu antes Aniceto, pois vai sobre o patrimonio natural do país. En este caso, despois da palestra de antes, imolo dedicar a riqueza faunística do Concello de Arteixo, e por eso contamos con Xavier Varela, que é estudoso da natureza en xeral, en particular, dedícase desde pequeno a ornitoloxía, que é o estudio das aves. Que ten, bueno, Xavier ten participado en distintos estudios sobre as aves no territorio galego, e, bueno, os outros dos seus intereses son tanto mamíferos terrestres, como anfibios, réptiles, borboletas ou libélulas. Tamén dicir que actualmente colabora en diversos estudios e censos sobre as aves no país. Está especialmente interesado en traballar con distintos grupos de aves que son de difícil acceso, como por exemplo as galegoas. En principio, nada máis, tamén pola parte da asociación, que a xornada se chama tamén a parte de formación como reflexión do entorno no que nos movemos, e que saber que non estamos sós, senón que formamos parte dun entorno no que hai outros seres vivos, e como tal debemos respetar. Pero nada máis, deixo a Xavier nos presentar. Vale, moitas grazas. Bueno, pois se vos vou a falar, vos vou a facer unhas pinceladas sobre a variedade, a riqueza faunística de Arteixo, do territorio que comprende o termo municipal de Arteixo, do Concello de Arteixo, máis ou menos. Non esperedes unha charla científica, unha charla seria, unha charla exhaustiva, porque, eu non son biólogo, non son profesional disto, non son un gran experto, simplemente son aficionado á natureza, á fauna en particular, e especialmente ás aves, que é o que máis me dedico no tempo libre, como amateur, como aficionado, por suposto. Básicamente vou a poñer unha serie de fotografías, fotografías que non esperedes que sexan unha calidade moi grande. Para iso temos aquí un fotógrafo de natureza de verdade, que é amigo meu, que ese sí que ten fotos de calidade, pero eu realmente salgo o campo para observar, para contar, para censar. O das fotos se pasa a segundo plano, entón, as fotos que incluímos son fotos máis que de moita calidade, pois son fotos que estiman eles. Pois, nos vamos a falar entón da fauna de Arteixo. Arteixo é un concello que está situado no noroeste da Península Ibérica, no noroeste da Península da Coruña, na costa, Cerra, Pecha ou Arco Ártabo polo oeste. Ten unha extensión de 404 km² aproximadamente, e 30.000, máis de 30.000 habitantes. Caracterízase porque ten un forte tecido empresarial, ten moitísima industria, e de feito moita xente coñece Arteixo solo por a industria. Por aí adiante falas de Arteixo e o asocian sempre a industria en xeral e a Zara Inditex en particular. Pero Arteixo, pois, quero vos recordar aquí con esta charla que Arteixo é moito máis que iso. Realmente hai no territorio unha serie de industrias ou instalacións industriais que provocan un impacto paisaxístico importante. Iso é totalmente certo. Son estas, futuro ainda, canteiras, industrias máis ou menos contaminantes. Pero eu quero recalcar aquí que Arteixo non só iso. Arteixo, no territorio de Arteixo, hai unha gran diversidade de ambientes, de hábitats, de paisaxes, que os vamos a ir vendo en fotografías a continuación. Por exemplo, os ríos, a rede fluvial. Hai unha rede fluvial bastante grande, bastante diversa. En xeral, a calidade da auga é boa, salvo o rego de Bolaños ao seu paso polo casco urbano de Arteixo, polígono de Sabón, todos sabemos que aí non hai, quizá nunca haberá unha calidade de auga boa, pero no resto da rede fluvial, pois realmente hai unha calidade bastante aceptable da auga. Nalgúnas zonas, pois hai formacións de bosque de ribeira. O bosque de ribeira, pois aquí, como en todo o noroeste galego, está formado por especies como o ameneiro, sobre todo, tamén o salgueiro,
as areleiras, incluso o sanguíneo e os freixos. Esta é unha foto de un tramo do rego da Ibia, na parroquia de Monteagudo. Moita xente lle gostaría creer que isto é sacado do Arteixo. Pois efectivamente, isto é a parroquia de Monteagudo e é o de la Ibia. Hai varios vales e valgadas que penetran dende a costa cara interior, en algún caso, pois, bastante, e que neles pois, se dan, este é un tramo do val de Lourema, neles se dan superficies de cultivos tradicionais, incluso algún retazo do que se ven chamando Campiña Atlántica, que é ese sistema agroxivo pastoral tan típico da Galicia centro-occidental, que cada día está en maior regresión. Sabedes que o campo en xeral está se abandonando, cada vez hai menos, cada vez se traballa menos a terra, eses usos tradicionais de toda a vida do solo se están perdendo, e con eles se perde a diversidade faunística asociada a eles. É unha gran perda. Temos 11 km de costa, en Arteixo. É unha costa bastante heteroxénea, bastante diversificada. Hai praias, hai sistemas lunares, hai costa a cantidade. Esta é a praia de Alba. Bueno, sale aí o meu telescopio, porque aquí estaba controlando un bando de bergotas. Esta é a miña ubicación cando vou a controlar as bergotas aquí a praia. Este é o cordón dunar de Barbañán. É un cordón dunar, pois, razonablemente ben conservado. Este é o cordón dunar da Praia de Alba. Está bastante fragmentado, pero bueno, é unha representación. Este é o cordón dunar de Barbañán, outra vez, a zona de dunas terciarias. Son algunhas especies típicas, especies vegetais típicas de duna. Por exemplo, esta... Esta que, en primer término, Amófila arenaria, falo de nomes científicos porque realmente moitas delas non teñen nomes comuns. Amófila arenaria, el Crisum picardi, Pancratium marítimo, que é a cebola das galegotas, bueno, etc. Unhas comunidades, pois, moi ricas, moi interesantes e con as adaptacións moi particulares, que fan que sean hábitats moi singulares. Hai tramos máis ou menos importantes en Arteixo de costa acantilada, sobre todo no oeste do concello. Ten un tramo de costa acantilada na parroquia de Sorrizo. Teño aí os prismáticos tamén, non sei de onde ven esta manía de incluir elementos externos. Aí realmente están aí os prismáticos porque estaba controlando unha colonia de cormorán moñudo que cría aí. Cormorán moñudo é unha ave mariña que en Arteixo existían tradicionalmente dúas colonias, unha en Punta da Mosteira. Non existe, evidentemente, porque Punta da Mosteira, sinceramente, desaparecido. E esta colonia que queda na parroquia de Sorrizo. Cormorán moñudo é unha especie bastante interesante, porque Galicia ten o grosso da poboación ibérica, da especie. Este é un tramo de costa acantilada tamén entre Valcorbo e Barbañán. Aquí se ven estas plantas, son típicas de comunidades vegetais de acantilado, son erva de namorá, un nome precioso, o nome científico é Armeria cubigera. Tamén ten Arteixo unhas superficies forestais bastante amplias. Incluso, nalgúna zona, podemos atopar formacións de bosque autóctono, bosque de folla caduca. A maioría das formacións forestais son repoboacións de eucaliptos e de piñeiros, de Pinus pinaster e Pinus radiata. Pinus pinaster é unha especie que, bueno, está en discusión se é autóctona daqui ou non, me parece. Non se sabe, non sei se os botánicos dicen últimamente que podría ser autóctona daqui, pero que estuvo ausente durante longos períodos, por exemplo, nas glaciacións. Pero o pino de Monterrey é unha especie que se usa en repoboacións, procede do este de Norteamérica. De todos xeitos, adobamos algún mineral interesante que polo seu grado de madurez e desenrolo ten aí un aspecto, a cada un aspecto así deste tipo, e ten unha diversidade de fauna forestal bastante grande. Este é un piñeiro que hai na parroquia de Sorrizo. Ten unhas comunidades, sobre todo de aves forestais, bastante ricas. E nalgúna zona, sobre todo nas parroquias de interior, Monteagudo, non tanto interior, sino do oeste do concello, pero especialmente interior, porque Monteagudo, sobre todo, reúne algunhas formacións de bosque caducifolio,
Este é un exemplo de un sector de bosque caducifolio. Aquí se ven pois, ameneiros, se ven vidueiros, se ven castiñeiros, se ven carballos, cerquiños, etc. Esta é unha zona de bosque caduco tamén na fraga de Sisalde. Esta é unha formación de unha carballeira tamén na parroquia de Monte Agudo. Temos no territorio do concello temos algúns humidais, algúns de certo interés, pois diferente tipoloxía. Humidais asociados a desembocaduras de ríos, temos boedos, como bueno, o veremos a continuación, e humidais artificiais como encoros ou charcas de rego, e logo charcas naturais ou artificiais de pequeno tamaño. Por exemplo, desembocaduras de ríos, isto é Barrañán, a desembocadura do río Sisalde, unha formación de carrizo asociado a ambas beiras do río, que ten unhas comunidades de aves palustres así singulares. Esta é a desembocadura do río Bolaños, na praia de Alba. Ten unha pequena representación de aves palustres, pero sobre todo, bueno, en outono paran bastantes limícolas en migración, e algúns paseriformes palustres tamén. É un sitio así bastante interesante para visitar. Este é o boedo de Sisalde, no val de Barrañán, cerca da praia. É un boedo formado por unha extensión casi monoespecífica de carrizo, salpicada por salgueiros, que constitúe un humedal bastante singular, bastante interesante. Ten bastante riqueza en aves palustres, sobre todo. Este é o encoro de Meicende, o encoro de Sabón. Este é a cola do encoro de Sabón, o meu telescopio aí, como non. Os encoros non destinados a producir enerxía hidroeléctrica non sufren tantas oscilacións do nivel de auga en xeral. Entón, iso permite que se establezan nas beiras formacións de vegetación palustre, como neste caso, que son formacións de espadana. E entón, co tempo, ao irse asentando esas poboacións de esas comunidades de plantas palustres, pois tamén se asentan poboacións de aves acuáticas. Esta é unha pequena charca seminatural que hai na parroquia de Loureda. Esta charca que pode ter unha extensión de pois 10 metros por 10 por 5 metros, pois crían 6 ou 7 especies de anfibios. Toda esta variedade de ambientes, de paisaxes, de hábitats, redunda pois, nunha alta tamén diversidade faunística, que imos a ver a continuación. Vamos a ver fotografías de algunhas das especies que temos aquí, que podemos atopar aquí en Arteixo. Vamos a ir por grupos, vamos a empezar por anfibios. Non as vamos a ver todas, porque son moitísimas. Vamos a ver unha representación. Vamos a empezar por anfibios, seguimos con réptiles, vamos a seguir con mamíferos e despois vamos a acabar con aves. No caso de anfibios, pois aquí en Arteixo hai registradas, bueno, particularmente, eu teño observadas 12 especies. Tres delas están incluídas no catálogo galego de especies amenazadas. A continuación, ides ver unhas fotos, pero algunhas quero aclarar que algunhas das fotos aparecen exemplares en man. Quero deixar claro que non son, están na man, pero non son exemplares extraídos do medio natural, non son exemplares que foron sometidos a cautividade. Simplemente son exemplares que foron collidos durante uns segundos o tempo estritamente necesario para a súa identificación e, neste caso, pues, para a toma de alguna fotografía. Siempre dentro do marco de mostraxes e de estudios. Nunca debemos manipular, recolectar fauna ni flora do campo, da naturaleza. Nunca. Ademais, está regulado. Para manipular ou casi hasta para fotografiar de cerca ou en man especies silvestres, tanto de animais como de plantas,